200 atletas con discapacidade intelectual participarán mañá no Campeonato Galego de Campo a través adaptado, unha cita na que se reunirán 16 clubs de toda a provincia de Pontevedra e un deportista independente con parálise cerebral. O evento, que supera o récord de participación, terá lugar na Illa das Esculturas. El circuito y el sitio para hacerlo es una maravilla, la gente viene y vienen muy contentos porque es un sitio muy apropiado para hacer este tipo de prueba y bueno, esperemos que todo salga bien. Os atletas dividiranse en tres categorías: competición, adaptada ou xogo, e correrán entre 500 e 3000 metros. O portavoz do club Xoán 23 animou esta mañá a todos os pontevedreses e pontevedresas a achegarse ata a Illa do Cobo. Este campeonato es un orgullo tanto para mí como para ellos, ya que se va a celebrar en nuestra ciudad por tercer año consecutivo. Este año me va a tocar animar a mis compañeros, con lo que también aprovecho para invitaros a que apoyéis este campeonato en el que podréis disfrutar de valores como esfuerzo, superación y, ante todo, deportividad. A cita, que comezará ás 11 da mañá, está organizada pola Federación Galega de Deporte Adaptado, en colaboración coa Concellería de Deportes e o Club Xoán 23.